Empezaron a facer perfiles falsos nas redes sociales, usurpando a miña identidade, subíndome a todas as páxinas de citas. Hubo unha en concreto aquí en Ourense, onde me subiron como prostituta. Tuve que empezar o negocio porque xa psicológicamente e físicamente non podía seguir adiante, punto de... Pois ano e medio, que se di rápido, pero hai que pasalo a ano e medio, leva Emilio vivindo este calvario, sendo directamente acosada. Por qué? Alguén colleu a súa identidade, fotos reais, e anunciou-na en varias páxinas de citas. Os homes plantábanselle directamente no seu negocio que tivo que pechar. Agora tratamos este caso, pero antes, Yaiza, sen dúbida, aquí falamos dun claro caso de ciberacoso e Galicia, precisamente, está estudando unha normativa para combatelo, non? E sería a primeira comunidade en lexislar nesta materia, porque o Consello da Xunta prepara unha lei galega contra o acoso e a violencia digital que o que busca é precisamente protexer as vítimas que sufriran este tipo de acoso a través das redes sociais. Como? Primeiramente, eliminando a pegada digital. Por outro lado, creando tamén espazos virtuais de asesoramento ás vítimas e, por último, impulsando programas para erradicar as adiccións ás novas tecnoloxías. Grazas, Yaiza. Pois precisamente, Emilia leva moito tempo esperando que a xustiza actúe, pero como di, ela vai moi lento e ela está vivindo un auténtico inferno. Mirado que lle pasou. En abril de 2024, situámonos nese mes, de súpeto comezan a entrarlle mensaxes no seu teléfono móvil de homes pedíndolle sexo directamente. Ela comezou a preguntar de onde sacaban o seu número e dicíanlle directamente que estaba, como estades vendo, anunciado nunha páxina de citas. Comprobou que era así. Frases como toda túa se me queres, pon esa descripción. Emilia rexentaba unha pastelería. Os homes aparecíanlle ali no seu propio negocio, ata 50 homes. Timo que pechar directamente o negocio, pero a cousa aínda vai máis aló, porque nesta descripción que estades vendo incluso saían datos persoais máis que sensibles. Por exemplo, o nome dos seus propios fillos. Por iso, Emilia cree que alguén coñecido está detrás disto. Hola Emilia, moi boas tardes, como estás? Moi ben. Bueno, xe quixemos vir contigo para coñecer un poquinho máis a túa historia en profundidade. Pareceche se nos sentamos. Vale. Empezaron a facer perfiles falsos nas redes sociales, usurpando a miña identidade, subíndome a todas as páxinas de citas. Hubo unha en concreto aquí en Ourense, onde me subiron como prostituta. E imagino que a raíz desas publicacións, comezan a chegarche mensaxes e chamadas todo o tempo sen parar, non? Sí, exactamente. Nombrándome sempre nos seus perfiles, ca miña foto, falando burradas, auténticas burradas, pedíndome favores sexuales, canto cobraba, bueno, pues que quedara con miles. Cando veían que non conseguía nada, pues aparecíanse no negocio. Falaba moi mal da pastelería, pero cos meus nombres, cos meus datos, cos nombres da pastelería, incluso cos nombres dos meus fillos. Penso que algunha persona das que hai ten que ser coñecida, porque hai datos concretos, pero despois eu penso que hai máis dunha persona. Entre 3 chamadas diarias, número privado, non quedaba o número de teléfono. Tuve que empezar o negocio porque xa psicológicamente e físicamente non podía seguir adiante, punto de... Cada vez que me dice alguén, sóame a túa cara, sempre estás pensando pues, en todo isto que vai pasar. Levántome chorando, deitome chorando, sempre con medo, e despois a xusticia vai tan lenta que unha impotencia total de decir por que nadie fai nada. E que este perfil falso encargouse de subirme a grupos de familias Ourense, por exemplo, onde hai 18.000 personas. Xa son 9 denuncias, solución de momento ninguna, Emilia. A policía necesita seguir a súa investigación, pero ainda non se autorizaron as IPs. Hai que dar uns pasos, unhas autorizacións, para que esa investigación se poda levar ata o final. Que che parece a ti esa nova medida que está pensando implementar a Xunta de borrar esa pegada digital do ciberacoso como o teu? Deberían facer, porque as redes, isto é, vamos, e que collan as túas fotos, que usurpen a túa identidade, que te acosen, e despois el honor mío e la prostitución. Por lo menos a representación de algunhas mulleres que lle pasou o mismo, quero que isto chegue ata o final. E sí, que se borren primeiro as páxinas, porque a día de hoxe que me sigan chamando homes pedíndome citas, e encima que me digan canto cobro cando eu teño unha familia e teño a miña vida, pois é unha vergonza. Bueno, as víctimas de ciberacoso loitan por superar ese dano psicolóxico
que lle fixeron e tamén por recuperar a súa intimidade. Yaiza, hai algunha maneira de eliminar esa pegada digital que nos deixaron os nosos ciberacosadores? Cando falamos de ciberacoso, as vítimas teñen que convivir co que comentábamos, con esas publicacións, esas imaxes, eses vídeos, comentarios que seguen permanecendo nas redes, aí seguen accesibles para calquera, un só clic e a tantísima xente. A isto é que nos referimos cando falamos de pegada digital, e ata agora era moi difícil de eliminar, aínda máis se están publicados nunha páxina web ou rede social que nen sequera xestionamos nós mesmos. Esa é aí a problemática tamén, que dende logo nós non temos goberno desas redes sociais, desas publicacións, e mantéñense aí e seguen facéndonos dano. Hoxe queremos falar con Antonio Toba, que é un psicólogo especialista, e el falanos un pouco tamén da magnitude que lle dan as redes sociais o acoso. Antonio, dinos que non é o mesmo que se ría de nós unha persoa que o fagan 30 millóns de persoas. Las redes sociales pueden favorecer o pueden ser algo incisivo en favorecer ese ciberacoso. Una cosa es que nos riamos de un compañero en determinado momento en clase, y otra cosa es que eso ya no solo sea en clase, sino que se publique y que se lo vea todo el instituto, toda la provincia o todo el país. Entonces, claro que incide, porque no es lo mismo que tú te rías de mí a que 30 millones de personas se rían de mí. Puede repercutir en que haya una violencia sexual o que haya una identificación sexual mayor. Lo que es la realidad o lo que yo interpreto que debe ser es lo que hace que yo me comporte así después, ¿no? Pues podría ser un poco en esa línea. Todo lo que sea promover la ayuda a víctimas de ciberacoso, pues bienvenido. Son ayudas que la cuestión es que sean eficaces. ¿Cuál es la raíz? El control del ciber, para que no se dé el acoso. El ciberacoso es porque acoso a través de una plataforma porque me lo permite algún vacío legal o alguna estrategia que yo pueda utilizar. Si controlo lo que es la herramienta básica, que sería pues las redes sociales o lo que sea, el acoso disminuye, o por lo menos cambia muchísimo la amplitud.